Pois é unha honra estar aquí tamén rodeada destas dúas mulleres que saben tanto e quizás, non sei se elas quererían falar algo ou directamente, porque eu creo que debemos ter moitas cuestións por aí e probablemente a xente ten interese en preguntar cuestións máis prácticas, como xa se notou antes, e eu non me pararía moito agora en discursos, non digo pola miña parte. Si non sei se vosotras queredes puntualizar alguna parte que vos quedarades curtas igual na exposición ou abrimos turno, temos unha hora, pediría ás persoas que sean claras e concisas para que nos dé tempo a esclarecer o maior número de cuestións. Así que, quen queira, pode abrir ben. Hola, ¿qué tal? Mire, esto es una pregunta común para las dos, a cada una dentro de su ámbito, evidentemente, ¿no? Pero con respecto a dos apuntes que hizo la magistrada, por ejemplo, con respecto a la escasez de medios y de estos recursos que lamentablemente siempre estamos deseando en la Administración de Justicia, quería hacer una pregunta con respecto a todo este entramado paralelo que existe fuera de lo que es el juez o la figura del juez, véase puntos de encuentro, véase Imelga, donde supuestamente estamos hablando de profesionales. Y aquí hago yo una breve anagnórisis, ¿no? Por ejemplo, los que actúan en Santiago no son profesionales. Quiero decir, no son gente, funcionarios con plaza y demás, ¿no? Pero, sin embargo, emiten informes que son vinculantes. Y entre los cuales, bueno, pues gente como puede ser usted, ¿no? O que también puede afectar al otro lado, como puede ser en este caso la señora Bácaro, como peritos, se ven afectados por esos informes, ¿no? La pregunta es, ¿cómo se puede hacer para controlar mejor este tipo de entramado, de paralelo, ya digo, de la Administración de Justicia? ¿Cómo se pode controlar os políticos desde os postos de poder? Claro, pero en este caso la pregunta es muy concreta. Sé que la respuesta no es fácil, pero ¿cómo se puede hacer? Porque evidentemente estamos hablando de especialistas. Se presume, sí. Se Sonia va a querer empezar ou... Podías identificar solo por saber que tipo de... Yo soy letrado. A ver, ¿Es mi nombre? No, a ver, carnet profesional, non sei. Mire, a ver, un informe psicosocial, a ver, eu non realizo informes psicosociais, eu realizo informes, solicito informes de valoración integral, vale? Que teñen un traballador social, un psicólogo e un médico forense. En caso de maltrato, estrictamente para min é así. Ten que ser informe de valoración integral. Hai unidades que xa estaban na Lei Orgánica 1/2004, 14 anos despois, o Estado parte do Estado volve a recordar, vamos a implantar definitivamente as famosas unidades de valoración integral de médicos forenses especializados. Ulos non existen, non os pregunten, non existen en Vigo, que é unha cidade, imagínense en Chantada. Non sei, digo Chantada, digo por decir unha frase, non porque teño nada en contra de Chantada, é dicir, non quero dicir que a veces digo eso, igual se parece mal, non? O Ribadavia, non sei. No, claro, a veces digo, ai, como que te Chantada, non sei quanto. Ribeira, non sei. Digo que eu son de Ribeira, porque non parezca mal a ninguén, non? Non existe, eso tens que pedirlo á capital, vamos moi atrasados, nadie lo pide, non sei que existe. A veces ni siquiera os magistrados teñen ni fiscales información suficiente para o que deben realizar, que eso é o máis penoso. Non existe unha información, tampouco lle interesa, porque todos piden, a su tetra que poñen máis medios, co cal, pide, tenme que dar máis. Non sei se me explico. É un informe que ten un valor, pero que sea estrictamente vinculante, non necesariamente, porque para min, eu digo a miña experiencia, os informes que teño, sobre todo en custodias, se non digo maltrato, non hai ningún, mire que levei casos, pero miles, que me informen que non debe tener visitas. Nunca. Pero como que non te visitas? Hai punto de encuentro. Se non tengo dudas, pois 6 meses, punto de encuentro, bueno. E eu me salto eso moitas veces, Hai situacións tan disfuncionais de maltratos tan graves que non podo decir punto de encontro. Unha, ten unha orde de protección en vigor, xa lle digo ao señor de encontrarla para matala, por exemplo, non sei se digo. Vale. Incluso a veces me compensa facer trucos de mandar ao punto de encontro un par de meses cando sei que non vai a ir. Porque así o punto de encontro, que é unha ferramenta
boísima, que non se utiliza, pero que é brutal, porque, bueno, a escasez de medios é enorme, me informa, ai, de que non ven 3-4 veces, pum, suspenso. Porque xa intuyes que non vai. Entón, os recursos son escasos, usamos os trucos para que non este as pensa a señora constantemente e cos menores, non sei se me explico. É un truco procesal, lóxico, normal. Se presume que o poñer vai ir, e os recursos son escasos, e sí, teño unha forma de que a Audiencia Provincial, en caso de recurso, non revoque. Pero é que eu nunca vi un informe que me dixera nos aconsellan visitas en este momento en vista da situación vivencial, Nunca o vi que se me aconsellara. O que me parece sorpresivo, non? Porque hai maltratos moi grandes, moi elevados. Incluso que o menor sofra maltrato. Vai a un punto de encuentro, vale. Pero eso non significa que me vincule. É un elemento a tener en conta, pero eso non significa que me vincule, Non sei se me explico. Como se fai? Bueno, é que unha cousa que non tiñan praza fixa, outra cousa que non son profesionais, é xente profesional, que sabe o que di, os médicos forenses suelen saber moito o que di. Despois é o que dicimos, estamos como... A xusticia como familista, para mí, desde o punto de vista, ¿no? Es que los padres son buenos, las madres somos buenas, el rey tamén é bueno, los presidentes tamén. No, os imaginarios sociais non son así. No, el padre non tiene por que ser bueno, la madre non tiene por que ser buena, el presidente del gobierno tampouco pode ser bueno e las guerras tampouco poden ser buenas, non sei como dicir. Es que queremos esa última oportunidade, non estamos preparados, globalmente. Desde aí é máis fácil, pero cada resolver é máis complicado. Privar visitas ao patio potestade é unha decisión que ten que ter moi claro. Pero, home, eu, sí, a veces, sinceramente, noto a veces que os informes non son tan como eu debería, pero tampouco son técnica, eles fan uns test, sabrá Sonia, uns test así, tal, que non sei interpretalos. Entón, claro, teño que respetar o traballo dos demais. Eso non significa que a mí me convenza. Non sei me explico. É unha proba máis orientativa. É que en caso de violencia, non sei, Non sei, igual, desde Sonia, desde o punto de vista técnico. A ver, lo que acaba de decir Paz, con toda su experiencia, a mí me confirma algo que yo creo firmemente, que es que hay una ideología en la gente que trabaja en el marco de la justicia, evaluando, o sea, yo preguntaría y comenzaría a revisar cuáles son los programas que se piden para entrar, o sea, cuál es el contenido que se pide para entrar a ocupar esa plaza. Nos llevaríamos una gran sorpresa, como en su día. Yo me llevé precisamente cuando empecé a revisar, estando en el observatorio del Consejo General del Poder Judicial, descubrimos que para cubrir plazas de psicóloga o psicólogo y trabajadora social en una región, aquí de España, por supuesto, estoy hablando, se pedía que evalúen un caso de SAP. A partir de ahí, ¿qué más podemos decir? ¿Que el SAP no existe? ¿Le podemos decir todo esto que dijimos aquí? No, o sea, se da por sentado que sí y a partir de ahí es gente sintónica con esa ideología. Yo les pediría a las juezas y a los jueces que con su sana crítica, cuando ven ese tipo de casos, pidan informes y análisis de gente externa que pueda hacer por sorteo, por ejemplo, neutra, o alguien experto, o sea, el testimonio experto existe en todas las partes del mundo, donde se puede pedir a fulana o a fulano con una cierta trayectoria, mire, ¿me puede evaluar este caso? Pues acá me están diciendo que no hay ningún problema, que se vea el niño y todo, como pasó con este niño Federico, que yo conté, ese caso es un caso paradigmático que por narices lo tenía que ver, aunque sea en un punto supuestamente protegido, que alguien neutro, a lo mejor sin contaminación ideológica de ningún tipo, puede decir, mire, bajo ningún punto de vista esto es factible de dejar a un niño en manos de esta persona o en contacto con esta persona, porque yo creo que el padre, a pesar de cualquier cosa, no creo que sea algo favorable. Un maltratador jamás es un buen padre. Esto es algo que en el mundo entero estamos intentando que alguna vez se entienda. O sea, hay otro tipo de violación, esto da para hablar y escribir teóricamente mucho, pero alguien que maltrata
a una mujer en la casa, la madre de los hijos, está maltratando a los hijos también. Y eso no es ser un buen padre. Ser padre no es solo lo biológico. Acabemos con la idealización de la que hablaba Paz, que como es el santo padre, entre comillas, parece que lo tiene que ver por narices, porque si no, no. Eu sí, mas non está basado, é como, a ver, tamén teño que diferenciar. Para mí a maternidade, no sentido tradicional de alumbramento, é unha cuestión biolóxica, é un feito natural, vale? A paternidade é unha construcción social, porque desde que enxendras hasta que tes o bebé pasa casi un ano e ele pode ser o pai ou non. Un home nunca pode estar ao 100% seguro. É unha construcción social, non? Hai diferencias para mí. Pois claro, ni lo cuida, ni pagan la pensión, ni tienen visitas, pero le quieren a sus hijos. Me parece inverosímil o planteamento. É que inverosímil, é como se me tenga que creer que el amor es algo místico, que sale así, e yo por ser padre, aquel día estuve con aquella mujer, no pago la pensión, pero le quiero a mi hijo. Pois debe ser bastante frustrante para un home pensar a necesidade de creer que realmente tienen que quererlo por ese motivo, non sei como de explicar. Non sei, me parece inverosímil, sinceramente. Non é unha cuestión de feminismo, non, é inverosímil. Non lo cuido, non estoy con él, non lo veo, non sei cuánto, pero tengo que ser padre. Pois me parece unha carga bastante elevada. Non sei se me estou explicando. É que eso non existe, se quiere. Ou esa la periódico, mató a su hijo, era un buen padre. Sí, vamos. Mató a su hija la mujer, fue malísima. ¿Cómo que mató a su hijo? Era un buen padre. Hombre, un pouco... Bueno, está claro que hai toda é reproducir de... el imaginario social. Bueno, por ser padre, no, ou por ser madre tampouco, pero especialmente nese caso, digo porque as mulleres temos máis incentivos a cuidar os fillos porque tamén é a nosa forma de establecernos socioeconómicamente. Por desgracia, as estadísticas nos visualizan que non estamos traballando. Non sei se me explico, que o amor romántico non existe. É un contrato. Máis cuestións? Si podes decir de que ámbito profesional a identificación referíame a eso, non a outro tipo de identificación. Vale. Pero nos quedamos con las caras, Estudante de filosofía. Teño 2 ou 3 preguntas. Unha é no ámbito judicial, que, por exemplo, se tienes unha nena de, eu que sei, 6 anos, imagínate, es violada por un familiar a esa idade, porque hai bastantes casos. Non sei se aquí hai tantos, eu fui a Sudamérica, sorprendeume, porque coñecín moitos casos, aquí coñezo algún. Polo medo a visibilizalo todo, pois non o visibilizas a esa idade, daste conta, porque igual non sabes o que é unha violación nun futuro. Entonces, se a ti te violan aos 6 anos, te acaba... e queres facer algo aos 20 ou denunciar aos 22 ou aos 30, non podes, verdad? É unha pregunta porque non sei como vai o ámbito judicial niso. Non sei se facer as 2 preguntas seguidas. Fai. Vale. A outra pregunta que é máis a Sonia Bacaro, creo, que é o rollo que ten un libro aquí que é unha guía para pais de adolescentes. Que hacer se a miña filla ha sido maltratada. Pois a pregunta que lle fago eu tamén é como se podía facer como un breve de resumo tamén, e creo que fai falta nestos tempos, que é como que facer se a miña compañeira ha sido maltratada, que facer se a miña amiga ha sido maltratada, cales son tamén as ferramentas, porque moitas veces a túa nai, en moitísimos casos, non te axuda, a veces é o contrario. Entonces, que facer nesos ámbitos. E logo quería facer un comentario, non sei se facelo agora tamén. O favor? Sí, casi sí. Vale. O rollo é, por exemplo, comparando que ao principio da charla empezou a falarse da necesidade de crear conceptos para despatriarcalizar, ligado a isto, que non é a creación dun concepto, pero fai pouco unha amiga faloume deste tema, e recordoume tamén, cando eu estive en Sudamérica, en alguna marcha feminista, es decir, en alguna manifestación, a forma que teñen elas de visibilizar a violencia falan en primeira persoa. E aquí moitas veces, nunha manifestación, por exemplo, pois, imagínate, son eu, a muller empoderada, e o que fago é, por exemplo, dicir, non queremos que violen a máis mulleres, non queremos
en Sudamérica, se esa son non violada, falan en primeira persona, sabes? Entón, o rollo de miña amiga violada, que falou de certas manifestacións que se sentía ás veces como un outro, sabes? Como ti, que eres a persona violada, non estás como, a xente está loitando por ti. Bueno, isto foi unha conversación que tuve con ela e que fíxome pensar bastante, fíxome recordar a diferencia da forma de expresión dun lado e no outro. Iso, esas tres cosas. Comienzas tú diciendo Mira, en canto aos abusos sexuais, o derecho, mire. En España hai un principio estricto no artículo 9 da Constitución Española que é o principio de seguridade xurídica, un principio que a Constitución é carta mana, é o que debe informar a todo o ordenamento xurídico e para min é un principio loable, é dicir, o principio de seguridade xurídica impide que calquer ciudadano, por moi grave que sea o delito cometido, non teña un límite na prescripción no tempo, é dicir, eu non podo cometer un asinato fai 40 anos e despois, posteriormente, garantía miña de porque as penas deben ser de reinserción e rehabilitación, se presume rigurosamente que despois de tanto tempo xa me puden rehabilitar no sistema. E o sistema de seguridade xurídica implica que non vou a estar perseguido eternamente. Ao contrario, Estados Unidos, Canadá, Australia, como son as películas americanas, non se cold case, non se ven caso abierto, non? A veces que están toda a vida, 65 años matou e vai a prisión, eso que é imposible, porque os norteamericanos tenen ese justicia solemne, divina, que lo pode todo e cando tiveres en cold case, que son casos reais, que son persoas de 70 anos que tiveron fillos que nunca volveron a cometer delitos e pagan por unha pena cando a sociedade xa fixo a súa labor. Pois basándose en principios de seguridade xurídica inmutable nos códigos penais e nas leis procesais, en España se pon un límite de prescripción, que en caso de abuso suele ser, en función do abuso, de 5 a 10 anos de prescripción. O que sucede é que se está cuestionando estrictamente por especialistas, ou psicólogos, terapeutas, que unido á idade en que se comete, unido á gravedade do ben xurídico que se atenta, porque a liberdade sexual é un dos grandes bens xurídicos que non se dá o valor que ten, porque pode producir unha disociación mental na persona que o sufre terrible. Eso e sumas que suelen ser persoas cercanas ou familiares, é absolutamente devastador. Entón, que se di que ao ser insuficiente terapéuticamente, unha, para que seas consciente a maior edade de poder denunciar ou poder ser consciente, ou de poder afrontar emocionalmente, terapéuticamente ese xuízo, porque iso é moi complicado, sobre todo se habitual no tempo, o suceso, creo que había unha iniciativa de lei, además, se foi Podemos, que se establecía que se fora a ampliar o término a 15 anos, pero que sea imprescriptible en España, por o principio de Constitución, é imposible. Ora, que 15 anos me parece un prazo razonable, tendo conta esas circunstancias que acaba de indicar, 6, 7 anos, 8, é unido a unhas investigacións cualificadas que non existen. Existen máis na policía, a veces, que nos ámbitos judiciais. A policía son homes e a maioría, non? Son homes e conocen os inquietudes sexuais dos homes. Moito máis. Máis difícil me comprender a mí unha violación que un home. Non sei se me explico, é curioso, pero algo como antropológico, como a policía non é tonta, no fin e ao cabo, moi complicadas as investigacións, pero bueno, claro, hai que visualizar o que sucede. Non é que era máis en Iberoamérica pode ter un problema máis sostido, non, pero se visibiliza máis que aquí, porque a ONU ten un poder máis elevado sobre esas situacións en Iberoamérica, por tradición da institución da ONU, por exemplo, que en España. Entón, non é que suceda máis ou menos, é que posiblemente non se visualicen tanto. Non sei, para mí, ainda que Iberoamérica ten un problema de desigualdade, desequilibrios máis constatados, que iso dá lugar a máis lesións contra a muller, porque o desequilibrio pobreza económico implica que, claro, o sexo discriminado sea peor. Claro, non é igual ser muller en Finlandia que en México, nin en España que en Finlandia, ou en Dinamarca, non sei. Non sei se contestei, é que é unha pregunta... Sí, pero creo que están presentado a 15 anos, que sí, me parece, non pode prescribir, claro. É difícil. Bueno, yo voy a responder por lo de la guía. Esa guía la escribí en el año 2005. Siempre estoy esperando poder hacer una actualización porque he descubierto otros tipos de cosas que se dan, especialmente en las parejas de mujeres jóvenes, porque estaba dedicada casi en exclusividad al grupo de lo que se denomina mujeres jóvenes, o sea, menores de 30 años de acuerdo a la definición. En
En ese momento trabajaba en la Comisión de Investigación de Malos Tratos a Mujeres y entonces propuse hacer un grupo exclusivamente dedicado a chicas jóvenes víctimas de violencia, precisamente porque estábamos recibiendo muchas llamadas de amistades, profesoras, etcétera, que veían o suponían que estaban siendo maltratadas amigas o familiares o alumnas y tal, y no sabían qué hacer. Entonces, lo primero que hicimos fue crear un grupo exclusivamente para chicas de esa edad, porque en los grupos con mujeres mayores, ellas no se sentían identificadas y creían que esas eran cosas que le sucedían a las mujeres mayores, sino a ellas, por lo tanto costaba mucho poder hacer alguna intervención psicológica. Y luego empezamos a trabajar con el entorno también. Entonces, ¿qué hacer? Dices tú y me preguntas. La guía dice algunas cosas, pero fundamentalmente es recurrir a servicios especializados que puedan dar algún tipo de orientación. Yo no sé si aquí en Galicia hay orientado para mujeres jóvenes o para chicas que a veces tienen la experiencia de su primera relación de pareja y lo que seguimos viendo es que siguen repitiendo estereotipos de estar en pareja. Ese es el tema. Lo que se repite es el estereotipo de estar en pareja. Y eso es lo grave, ¿no? Eso a lo mejor daría para hablar en otro momento más puntualmente. Recurrir a un sitio especializado, tratar de consultar con gente especialista en el tema, no tratar de resolver las cosas solos porque a veces genera mucha frustración y a veces genera mucho enfado también, de que uno le dice, te va a pasar esto, y ve que la amiga vuelve y vuelve y vuelve, y entonces eso a veces hace enfadar al entorno y se llega a hacer algo fatal, que es pelearse y aislarla. Eso es lo que no hay que hacer nunca. Dejar a quien se supone que está siendo víctima de violencia aislada, porque el maltratador es lo que quiere, aislarla. Entonces, que el grupo, o sea, formar una red de amistades, de confianza, que se pueda ir rotando para llamarla un día, cuando se pelea con esa por teléfono porque la cansa, que llame otra u otro, y así sucesivamente, crear una red de apoyo y ayuda, entre otras de las cosas que se pueden hacer. No sé si eso era lo que me preguntabas. Sí. Vale. Non sei se queréis comentar este exemplo que daba de América Latina, de que se fala en primeira... como ¿En qué país latinoamericana. hablas? No sé, América Latina es muy grande. Eu estuve en Chile, en Argentina tamén, pero é que non sei se é certo, sabes? É dicir, foi a sensación que me deu cando a miña amiga contoume que se sentía nun segundo plano nalgúnas manifestacións nalgúnas manifestacións aquí por é dicir, non sei, eu o recordo, que tampouco é que sexa verídico, eu o teño o recordo de estar ali, foi o ano pasado, igual é cousa do momento, é que sempre falasen en primeira persona. Pero non sei se ti tamén, porque faz antropoloxía, ou non sei, bueno, que me poda contestar se poderes ou non sei. Non sei, a mí igual neste contexto das manifestacións nunca pensei moito, pero sí que se me fai moi raro cando as mulleres falan en masculino, cando alguén di, sí, porque nosotros mismos, o porque yo mismo, e cousas así como que dices... Pero ella está hablando que hablan en primera ou cando as persona, propias mulleres falamos tamén, non é unha primeira persoa, non? Vou poñerte a falar en masculino. Non sei, eu en manifestacións tamén teño encontrado aquí xente a falar en primeira persoa. Penso que... O rollo é que ali se falaba en primeira persona como no caso de, por exemplo, cometer ciertas violencias. Como imagínate, a mí me violaron. Entonces, hablaban nosotros, as violadas, que aquí falan por as que violaron, ¿sabes? Aquí falan de esos casos en tercera persona, que nos sitios que estuvo en Sudamérica, en certos... Sí, xa... Sí, o rollo é claro... Eu creo que non sempre foi así. Aquí houve campañas hai moitos anos de mulleres máis maiores que están aquí que foron adúlteras
e outras que abortamos, e quero decir, aquí sempre Me too. existiron, No, eu yo abortei, tamén, eu fui claro. adúltera, non? O do adulterio nos anos 70 foi unha campaña en primeira persoa, me parece. Supoño que terá que ver con lugares e con momentos. Non sei se tiñamos por aquí por ir, non sei canto tempo nos queda, e ainda nos queda. Era para Paz a pregunta, porque moitas veces nos centros educativos, pois por falta de formación, supoño, nosa, a veces por mala fe incluso dos propios proxenitores, temos moitísimos casos moitos problemas polas custodias, porque se supón que nos teñen que facilitar a última sentencia, quen lle temos que dar os nenos, primeiro temos que facer aí encaixe de bolillos porque temos moitísimas sentencias de separación, moitas custodias compartidas, non compartidas, o martes despois do comedor recolle o pai, o mércores antes de ximnasia ven a nai para leválo ao médico, e nos, bueno, facemos un pouco o que podemos, pero a veces se nos pon complicado porque hai sentencias novas que descoñecemos ou veñen os pais moi cabreados. Eu recordo un pai moi cabreado porque podía recollelo ás 4 e ás 4 menos cuarto a monitora non lle quixo dar e montou un pifostio tremendo. A veces temos que chamar incluso a policía. Estamos un pouco perdidos. É verdad que eu, bueno, estive en case 15 anos como xefa de estudios, ao principio non acababa de entender por que os coles tiñamos que asumir isto, agora teño outra visión totalmente diferente, creo que é o lugar máis idóneo para controlar ese cambio de mans dos menores, máis civilizado, un ambiente máis civilizado para facer eso. Sí que estou a favor, pero sí que vexo que temos moi pouca formación para facelo realmente ben e a veces non sabemos, temos boa vontade, pero non sei se chegamos a facer ben, a quen temos que facer caso, lernos 7 veces as sentencias, que a veces, claro, un ámbito xurídico non controlamos. Bueno, era un pouco se nos comentabas algo. Gracias. Hombre, na sentencia, cando menos no horario de recollida e entrega debe ser clara, que entonces xa vámonos. Non sei, digo, ás 16 horas no centro escolar, ás 16 horas, e se ven ás 15:45 será o tutor interno do centro que terá a responsabilidade dentro da súa labor de entregalo ás 15:45. Non é ningún pai de exixir a ninguén como se eu entro non tengo sentencia, estou ben, tal, moi ben armoniosa, e digo, mira, eu quero levar mañana ás 14:30. Mira, usted, por qué? Porque teño que levar un justificante, non sei dicir, ustedes teñen un ámbito de regulación e eu como nai non vou ter un ámbito de regulación distinta dentro de ustedes. Home, se presume que a sentencia é clara, nos horarios mínimo, e pode montar un pitifoste e despois chamar a policía, que está no seu legítimo dereito. Ahora, a labor de ensino, claro, é como todo. Non existe formación suficiente, non se sabe, non hai protocolos de actuación, non hai posibilidade de contacto coa policía multidisciplinarmente, nin por suposto co fiscal de menores, que é gravísimo, porque existe unha figura que é o fiscal de menores e que para ustedes é elementalmente valiosa e que os xefes de estudios poden realizar informes elevando unha situación conflictiva, porque ustedes teñen unha labor non de denunciar, pero de detectar, sí, detectar ensino, sanidade, que senón, eso que se di sempre, que todos non sei quanto, non existe. Ora, si é verdad que os protocolos son inexistentes, a veces son unha carga, como todo, que non hai medios suficientes, que non podemos, pero aquí le exixe que pongan as 16 horas, e que eso é unha cuestión interna do centro, absolutamente. Se a sentencia di ás 16 horas, é ás 16 horas. Non é ás 15:30, non. É a salida del centro escolar, por exemplo, recogida a la salida del centro escolar los viernes e entregar a la entrada al centro escolar los lunes, pois será a hora de entrada los lunes e a hora de salida los viernes. Ten que ser así. Sí, bueno, claro. No, pero as partes o piden así. E unos te dicen el día del padre está conmigo, otros no dicen nada. É complexo porque os ánimos vendrán un pouco caldeados, entonces claro, ustedes ten que ter moito cuidado a que el no ou ella. Despois, os seres humanos somos racionais ou educados ou non, eso non forma parte de la educación ni del juzgado, eso é o que hai, non sei como decir, nos puntos de encontro citan a todo o mundo.
Se non hai unha revisión posterior ni unha firme que revoque, por suposto, non é responsabilidade do centro. Si non se poden ter unha nova, pero se non se Bueno, claro, é como a min, pode unha na audiencia no Supremo que non vira, eu teño que ejecutar a que teño. Se no Supremo non ve bien, eso é o que hai, eso non significa. Ahora, si unha labor de detección dos centros, detectar o que sucede é moi importante, claro. A xestión como se canaliza, que ten que ser a través da Fiscalía de Menores para min. Porque o xulgado, claro que sí, ten que canalizarse, ou a policía, pero non todas as cosas son delictivas de ya. É dicir, me pegou el niño ya. É unha cousa máis de gubernativa, non? Pero, bueno, o fiscal de menores se considera, incluso valorado nos equipos respectivos que teñan vostedes internos, que facen estudios, que se considera que algo é relevante para un menor, se pode levar ao fiscal de menores, claro que sí. Ou a Xunta ten un servicio de menores tamén estupendo, que non sabemos que existe, pero está. Ou que ustedes están legitimados para solicitar a Xunta que a posible existencia de un menor en situación de desamparo se menos de 12 anos, O sea, a Xunta ten un servicio de menores que debe ser utilizado, debería ser. Non sei se contestei. Quizás se evidencia aquí un pouco nos distintos ámbitos falta de formación, falta de articulación, falta de multidisciplinar, falta de protocolos, falta de máis personal, ¿no? En nos distintos ámbitos. Realmente o ámbito educativo con menores é un ámbito moi sensible, ¿no? E tedes moita responsabilidade no lombo, digamos, ¿no? Pero é formativo, como a pregunta, e se hai unha sentencia posterior, eu teño, non, usted non ten unha bolita aí, a sentencia posterior. No, claro, pero unha responsabilidade acrescida son a formación estrita, claro. Ao que é a educación. Despois hai casos que se escapan, de toda a previsión. Mais cuestións? Vale, vamos a empezar por aquí, vamos así saltando para atrás. Estamos aquí. Aquí. Ok. Hola, boa tarde. Bueno, vou a obviar os agradecementos porque vamos mal de tempo, pero, bueno, moitas grazas por a palestra. Non? Eu veño do ámbito político e en este momento nos concellos andamos tolas facendo as mocións e os manifestos para o 25 de novembro. E, como todos os anos, intentamos buscar reivindicacións claras, datos e, bueno, chegar ao consenso ca maior número de forzas políticas dentro das corporacións. Iso para as forzas políticas, bueno, e para as persoas feministas é un calvario, porque supón que temos que empezar a rebaixar estándares de petición para chegar a ese sacrosanto consenso que supostamente toda a ciudadanía aplaude e que en realidade estamos facendo un fraco favor, non? Porque a veces non se pode pasar por determinadas cuestións, pero que tes que pasar porque hai unha penalización social importante se non chegas a determinados acordos. E unha das cousas que en este momento está aparecendo máis nestes manifestos que se están a redactar en este momento nos concellos é que, por suposto, van a maioría centrados no ámbito da xustiza por todo o que leva acontecido durante este ano pasado, é o tema da formación dos axentes judiciais, de todos os axentes, de todas as persoas que están ao redor da xustiza no ámbito da violencia machista, non? Pero, claro, eso é como todo na vida unha moi boa intención. E entón eu levo xa uns meses pescudando os contidos e os enfoques das determinadas formación que se están ofrecendo, polo menos no ámbito de Pontevedra, o veño de Pontevedra, as xuízas, ao ámbito fiscal, bueno, sobre todo dentro do ámbito da magistratura en xeral. E atopome con que sí que hai moita formación técnica do que significa a lei do menor, do que significa a lei de violencia, e desde o punto de vista procesal e demais, non? Pero a perspectiva feminista brila pola súa ausencia. É dicir, hai o SAP en moitos dos aspectos está aparecendo, ou eu, polo menos así, o fomos detectando. Hai un equipo importante da Universidade de Vigo con un pé moi ben posto, ou os dous pés moi ben posto no ámbito xurídico, que tamén teñen algún pé aquí en Santiago, con as conexións magníficas, sobre todo co Ministerio Fiscal, que están a traballar moi a fondo en seguir o que decía Sonia Bácaro, esa metamorfose do SAP, non? Esa suposta
que non se chama SAP, pero se chama de outra maneira, pero vamos ao fondo e ven sendo exactamente o mesmo, e está aparecendo en esa formación. Entón, claro, moitas veces falando pois con letradas ou con incluso en algunha ocasión que tes ocasión de falar con algunha xuiz ou con algún xuiz de por ali, dicen, non, se nosa formación a temos, e ademais estamos agora formándonos moitísimo en mediación, a gran mediación, non? E iso, pois, eu creo que é moi perigoso porque en aras desa formación que estamos a reivindicar moi loable toda esa que matizala. Medo esa antorcha da formación cando non se matiza, non? E está aparecendo, como digo, e en tono mea culpa, nas nosas mocións e nas nosas declaracións institucionais aparece como a formación no ámbito xurídico como a gran cousa a conquistar, non? Pero sin matices. E esa formación, ademais, o que provoca moitas veces é o tema de buscar a violencia. A violencia, cando se denuncia, cando tal, está, pero que hai moitas veces que non se busca e está. E entón aparece todo o tema da mediación, que supostamente a mediación está prohibida cando hai un claro caso de maltrato. Pero a cuestión que ese claro caso de maltrato pode existir, non se busca, non aparece, e aparece a mediación que ven a ser unha cousa tamén parecida ao que o SAP. Polo tanto, eu quería facer un pouco un chamamento sobre isto e reforzar esa idea de que a formación debe ser con perspectiva feminista, senón non vamos a ser capaces de salir deste embrollo. E ao respecto que decía o compañeiro, o letrado que falou ao principio, o tema de buscar apoios que non teña que ver co Imelga e demais, eu reivindico aquí aos CIN, as psicólogas dos CIN e o personal xurídico que están nos CIN, que son persoas que levan moitísimos anos traballando e que sí que poderían facer un grandísimo traballo de asesoramento nos xuizos. A psicóloga do CIN de Pontevedra, despois de 18 anos, foi o mes pasado por primeira vez citada por un xulgado, por unha xuiza en Pontevedra, e curiosamente era por unha cuestión de custodia, non era por unha cuestión de violencia. E a sorpresa é que unha vez cumplida a sentencia por violencia, pasamos a redimir a violencia e pasamos xa a empezar a valorar a mediación e a custodia compartida, porque esa sentencia está cumprida. Entón, xa esa persoa xa non pode seguir rendendo contas como maltratador porque xa ten a sentencia cumprida, non? Entón, claro, reclamaron a presencia da psicóloga do CIN que certificaba que xudicialmente podía estar cumprida, pero realmente ese señor seguía maltratando a esa señora, non? Polo tanto, eu tamén quería facer un chamado para que de alguna maneira se tire das profesionais dos CIN que teñen moitísima sabedoría e moitísimos datos e que poden arroxar moitísima luz a todo o que a todo o que hai ao redor deste tremendo tema. Bueno, eu podo facer dúas apreciacións en primer lugar, mira. Sí, aquí. Pero Sí. está... Solo brevemente, mire, se me permiten, se Lucía. Sí, claro. Perspectiva feminista é un término que eu non vou utilizar técnicamente que ni como xulgadora. Unha cousa é perspectiva de xénero, que é a interpretación da normativa en favor do sexo discriminado, que outra situación, porque en este momento histórico, para min, a cuarta ola feminista, que é gran esperanza, que a mí me encantaría que acontecese realmente, nin siquiera hai uns parámetros uníbicos uniformes que establezan que é el feminismo. Porque para unos parece ser que vamos a ter as permisos parentais iguais. Pero para mí iso non é feminismo. Para min. Para outros feminista é que vamos ser todas putas libres e felices. Para min iso non é feminismo. Que é o feminismo? Bueno, de verdade, permítame, que eu putas libres e felices, mire que vi mulleres no xulgado, non a vi nunca. Debe ser as súas fantasías sexuais, Non sei, permítame a expresión, non é frivolizar, pero sí. Perspectiva de xénero, non perspectiva feminista, eu non podo utilizar este termo. Que é o feminismo? Porque o feminismo para usted, o mellor non é un feminismo para min. Pero, home, se a norma se interpreta en favor ou en contra do masculinado, é algo máis obxectivo. Temos que partir de que o sexo discriminado é a muller, sea mala, sea buena, sea rubia, me dá igual, é o discriminado, é como se de raza negra, pode ser un negro malvado, asesino en serio, pero ser discriminado, non sei se me explico.
E outra cuestión, a ver, nos xuíces é un momento histórico importante porque se está reivindicando que non a xudicatura non está, e nin a Fiscalía, está a altura das respostas que as mulleres na sociedade estamos reclamando. Porque eu me conto, ahora si falo en primeira persoa. Eu, se vou a un xulgado, me aterrorizo que poden facer con miñas criaturas, porque eu, que son blanca, caucásica, integrada social, laboralmente, podían facer un escabeche comigo. Vamos, pero unha perspectiva xénero feminista e outra, a xudicatura e a Fiscalía. E digo a Fiscalía porque a formación aí sí que é inexistente, desde a miña experiencia vital. En fin, ningún fiscal especializado pasou polo xulgado de Vigo, só un que me podía decir que neste caso en 7 anos, se un ano pasan 15 fiscais, se pode estar usted a dar de conta que o xulgado exclusivo non ten ningún fiscal especializado, e iso é penoso. Que se permita desde Madrid, que a Fiscalía Xeral do Estado permita eso, pero me parece bastante, bueno, non me parece correcto, cando menos, non son quen de meterme traballo de Fiscalía. E, en segundo lugar, a xudicatura ten o que ten, as universidades son terribles tamén, non sei se me explico. Non sei se é unha cousa moi breve, pero había palabras pedidas por aí detrás. Boa tarde. Eu traballo no ámbito da sanidade. Quería facer unha pregunta bueno, máis orientada cara a este ámbito. Bueno, isto vende que a raíz recentemente me vine involucrada nun caso de violencia de xénero. Quero saber un pouco como deberíamos proceder os profesionais da saúde cando nos vemos, por exemplo, neste caso. Bueno, eu non traballo na atención primaria, polo tanto, o grueso do que se ve de violencia de xénero, pois non o atendo eu, pero, bueno, neste caso sí que veo unha muller cunha serie de lesións que posteriormente, bueno, falando con ele, tal, confesou que foi froito disto, non? Entón, nun primeiro acercamento, o que se intentou foi que animara a denunciar, e, bueno, ela non quixo, non? En ese momento non o fixo. Entón, nese momento, o único que se fixo pola nosa parte, para en plural, porque non foi unha única médico involucrada, foi, desde logo, facer un parte de lesión que se enviou a un xulgado de guardia. Pero, bueno, logo, por exemplo, creo que tampouco tiñamos máis recursos en canto, por exemplo, os réximes de visita. Esa persoa viña a visitala. Non sei, o sea, non sei se Sí, se está explicando algo máis perfectamente. que facer aí. A sanidade como a educación, como ensino, é dicir, é unha labor de detectar. De acordo? Non está programada, non está formalizada, non existe protocolos, o pacto de Estado, pero pasou un ano e non vi ningún... Pasou un ano, quedan 4 anos e non vi ningún resultado. Mira, o parte de lesións é a prueba estrella. Es el antijueces e el antifiscales, es el antídoto de los fiscales e los jueces. Es decir, este es un parte e te concide a versión da señora. Se ten un parte de lesións e a versión da señora é coherente e compatible co parte de lesións, iso vai ser unha condena. Outra cousa que a señora nos contou, non. O parte de lesións é a prova máis... É el antídoto contra a judicatura e os fiscales. Porque temos un parte de lesións, hai... como que ya nos lo creemos. Como si vienes violada, tienes un desgarro, pues es que lo creemos más. Y muertas somos mucho más creíbles. Mucho más creíbles, claro. Non sei se me explico. Entonces, o valor de parte de lesións é, de verdad, é a prova estrella. E en agresións sexuais, igual, non escatimen en ningún dato, incluso na forma en que a señora os partes beso, se pode estar nerviosa, ansiosa, non? E dan unha cruz, Ahora, que vostede teña que preocuparse posteriormente polo que a xudicatura non se preocupa, me parece moi ben porque demostra usted unha empatía superior. Quer decir, se a xudicatura ou fiscal non teñen orde de protección, usted non ten que realizar a labor de protección interna máis que a de seguridade privada do centro hospitalario. Non sei se me estou explicando. É dicir, este señor agresor e usted repatina, pero mellor non o denunciou, non se pideu orden ou se foi denegada. Vostede tiña sobre os hombres ese peso, eso xa non lle corresponde. A súa labor é detectar, fixo o seu traballo, fixo correctamente, e isto é o que hai. Non sei se me explico. E a traballadora social ou o traballador social non tedes? Tamén, sí. Porque
Sí, dentro Bueno, do esa, hospital por aí ten... iban tamén as miñas E dúbidas. a atención primaria. Prestar tamén axuda psicolóxica, por exemplo. Neste caso, o detectei a posteriori non se fixo. Tamén é verdade que, bueno, o sea, o tempo que pasou con nos, bueno, eu traballo nunha reanimación, entón foi despois dunha cirurxía causada por estes danos, entón o tempo que pasou realmente foi menos de 24 horas, foron unhas poucas horas e logo xa fui para a habitación. O sea, sí que é verdade que o tempo que estivo en contacto con o meu servicio foi pouco, pero, por exemplo, detecto que non se presta axuda psicolóxica, non se contactou con ningún traballadora social, e tamén un pouco por descoñecemento, penso, porque non, o sea, creo que nen se pensou. Ah, no, claro, non se activou o protocolo, claro. Claro que Estaban creo que falando hai un dun centro. protocolo de En que sergas. consiste? Sí, home, sí que hai un protocolo, sí. Pero que según o Pacto de Estado son as comisións que se presentan no traballo de campo, bueno, que se presentan, que para mí é un erro do Pacto de Estado, é dicir, o país ten que ir, el representante para o pueblo, non o pueblo representante, eso que é unha cousa que temos aquí neste país que é incomprensible. Temos que ir, o representante ten que ir ao pueblo a facer traballo de campo, non é que vaya al pueblo allí al Parlamento, e é un error para mí de premisa, pero bueno, se fixo mellor que se pudo, e dixo que os grandes ámbitos de detección da violencia en sanitario é atención primaria, urxencias, pediatría e xinecoloxía. Porque a psiquiatría e a psicoloxía non existe, non sabe, está ali, pero tanche unha cita cada año, na seguridade social, ou así, non sei. Algo así. Esos son os 4 grandes ámbitos. Pero sí que hai un protocolo en Galicia, Claro, e encamiña a través das traballadoras sociais ou dos traballadores sociais. E en caso de prostitución e trata de seres humanos, é terrible. En caso de prostitución e trata de seres, trata de persoas, ustedes teñen activa un protocolo? Nunca o vin, Nunca vin que o médico de urxencias veña unha señora de nacionalidade nixeriana que non tenga situación regular en España, cun aborto, un desgarro ou algo así, e que nunca me chegou ao xulgado un atestado. Non sei se me explico. Pois me parece grave. Pois. É que se nos enche a boca dicindo que cumplimos a normativa internacional, que non a cumplimos, Pero non só a psiquiatría, a universidade, a fiscalía. Ahora, usted ten que facer a labor, usted fai esa labor. E a cadena debe funcionar, pero usted non é responsable de que a outra parte da cadena non funcione. É dicir, fago o meu traballo, se o fiscal non fai o seu, eu non sou responsable. Non sei se me estou explicando. É dicir, a carga tamén, asumamos a carga que nos corresponde, porque senón podemos deixar de ser productivos. Pensar todos os días así. Había alguén por ali polo medio e despois aquí. Sei palabras griegas e sei do mismo. E hai sitio, aí me gustaría que algunas preguntas. Sí, hai pedidas de antes de vos. E despois xa ven para aquí. Bueno, eu vou ser rápida. Queda tempo. A miña pregunta, bueno, máis que pregunta é unha especie de queixa e xa con idea de intentar articular isto de outro xeito. Eu son traballadora social, traballo en prisión e atopámonos ás veces cunha situación que quería, sobre todo, comentar xa ti, Paz, que as persoas xa sean condenadas ou presas que están en prisión, pero que por causas que non son de violencia de xénero, pois resulta que nos atopamos con unha situación bastante grave que é que si teñen a súa vez unha orden de afastamento de unha causa que non conlevou privación de liberdade, o sea, unha causa de violencia de xénero que non implicou ingreso en prisión, pois por o motivo que fora, non se, o sea, a situación que se dá é que pode descoñecerse que esa persona teña unha orden de afastamento co cal esa persona pode comunicar coa súa propia víctima dentro de prisión, tendo unha orden de afastamento, por ser desconocido no centro penitenciario e por non comunicar ao xulgado de violencia de xénero ao xulgado da causa que o leva a prisión. Non sei se esta é unha situación que é conocida para ti ou en outros ámbitos fora do que é a prisión, pero claro, é gravísimo. Me parece paranormal. Pois é bastante normal. Non, é paranormal. O xuiz que envía a prisión non comunica que existe unha... Non. O xuiz que envía a prisión
é a unha persona que non ten unha causa de violencia de xénero. É por outro Entra a motivo. cumplir un É por roubo outro motivo, ou sí. un tráfico de drogas ou calquera cousa. Ten unha orden de afastamento de unha causa que non conlevou prisión, Sí, sí, sí. pero esa orden de afastamento non é conocida no centro penitenciario porque non é comunicada e o centro penitenciario pues, colabora ou permite que se establece esa visita, que moitas Claro, que veces se a non o propia sabe, víctima quere se non o comunicar sabe. con él, claro. E se a señora tampouco indica, claro, obviamente, non o sabe. Que é moi habitual que ela queira comunicarnos no Departamento de Traballo Social, moitas veces escuitamos, chamannos pedindo que fagamos o posible por permitir esa comunicación. Entón, non sei se eras conocedor ou non, pero No, ese é paranormal, absolutamente. gravísimo. Pero o centro penitenciario pode acceder aos antecedentes, é dicir, o registro de penais non é só antecedentes, é as Sí. órdenes registradas, tanto en condena como as cautelares. Mm. O centro penitenciario tamén ten unha obligación, Sí, o que pasa é que, bueno, non Bueno, se salta, pero bueno, sí, pode ser que Claro, se salte. non Tamén sei. ten unha obrigación, Claro, non En sei este momento exactamente histórico. que momento, o sea, de onde falla a situación. Eu o que escoito no centro é que por parte do xuzgado, quer decir que o xuzgado de violencia de xénero teria que ter comunicado de alguna maneira a outros xuzgados por se en algún momento salta unha causa que se sepa que esa persona ten unha orden de afastamento. Non, é que está no sistema, eu só teño que pinchar e vexo. Xa. Sí, nos, de feito, somos... E o centro penitenciario tamén ten un sistema, pinchas e está. Xa. Pois a verdade que é un fracaso o sistema. Isto ten que unha comunicarlle ao Ministerio do Interior, É unha pasada. para que por E que regularizar. facedes vos nese caso? A ver, nos moitas veces detectámolo ou porque él na entrevista medio nos dice, nos damos conta de que hai un problema de violencia de xénero e tal, ou se lle escapa e dice, non, é que teño unha orden de afastamento ou é que ainda teño en vigor e tal. Ou son os propios familiares que en contacto con nos non lo comentan. A prisión, cando sabe a través nosa que existe iso, pues, solicita ese xuzgado, o sea, efectivamente consulta o antecedente e tal, e a través do Biosen e tal, o programa este, pues, detectan. Pero claro, é fácil que esa persona, si a causa pola que entra en prisión non é de violencia de xénero, se descoñece esa situación. Sí, bueno, pues sí que é verdad, bastante. Sí, habería que, non sei exactamente de onde, o sea, non, é unha disfuncionalidade global do sistema, Total. pero o centro penitenciario sí pode acceder a todos os antecedentes dese señor, Sí, é que eu creo que iso é moi interesante, nunca me pasara. Debería ser aportado un informe por un sistema, por unha administración pública cualificada e aportarlo á Comisión de Seguimiento do Pacto de Estado, porque o Pacto de Estado son 5 anos, que vai a la pero é de seguimiento para posteriormente mejorar, non é que se quede estancado aquí. É unha aquí. negligencia increíble. O sea... Sí, iso é moi disfuncional, aparte, bueno, se están saltando quebrantamientos que se hacen gratis. Somos partícipes, sí. O sea, que están tendo a visita que non deberían dentro dun establecimento prisional. E como teñan menores e visitas... Sí. Realmente... Bueno, y en la era de la informática, ¿no? Sí. Cuando todo se interconecta, España tiene en Hacienda, por eso, pero en Hacienda y en la Seguridad Social tiene uno de los mejores servicios interconectados del mundo. Sí. Esto es así, o sea, tú haces una compra en el extranjero y automáticamente Hacienda se entera aquí en el instante. No entiendo cómo la justicia no tiene el mismo sistema interconectado inmediatamente. Sí, para proteger ao final a unha víctima, porque non lle dentro de eso. Pero se non o miras, se ningún xuiz, ni o penal de execución, ni o centro penitenciario accede ao sistema. O que pasa é que eu non sei se é responsabilidade da prisión consultar os antecedentes, que decir, nos estudiamos a cada persona... O xuiz de vigilancia penitenciaria debería consultarlos, ten acceso. Non sei exactamente quen tendría que facer. Eu digo unha situación na que nos atopamos e que é bastante habitual. É bastante habitual. Sí. Bastante habitual, non? Gracias, en un caso, Vamos aquí adiante, non sei se quedaba algo por ali. Ok. Ella, sí. Sí. Pois aproveita antes de irte, veña. E xa despois vimos para adiante. Bueno, veño de Ourense, son socia nunha cooperativa de intervención sociocomunitaria, temos varios proxectos traballando en igualdade, algún deles co CIM de Ourense, xustamente é dun deles do Nexos do que
do que xorde bastantes frustracións no tema da xustiza, non? E é que a min me gustaría, por eso que é unha reflexión, me imagino que non hai resposta para isto, se houbera, desexaba levarma, porque ahora mesmo están no grupo de axuda que temos, e me marcho para ali correndo a ver se as pillo a saída, que se lle explica a unha nai que non é unha nai, temos varias, que di que se é agora non só non tería denunciado, que iso din a maioría delas, a tortura empeza despois da denuncia. Eu escapei dese agresor, pero me quedaban por recibir moitas agresións e as máis dolorosas, e xustamente coa violencia vicaria da que falamos. Cando o seu fillo de 6 anos é quen impide que a maten, é el quen chama a Guardia Civil, ven a Guardia Civil, e despois do tempo el ten a obrigación de ver a seu pai, que o odia, e que lle di, lle verbaliza, me las vas a pagar, no pudiste conmigo en aquel momento, pero ahora voy a poder yo contigo. Pero ese neno está obrigado a ter visitas co seu pai, e además esas visitas no punto de encontro remataron, eses puntos de encontro nos que estou totalmente de acordo con Sonia, que están libres de todo tipo de control, ali poden entrar e sair como queiran, a supervisión da visita é relativa, ahora mesmo con esta falta de medios e de recortes, podo falar que en Ourense o punto de encontro leva Eulen, igual que podería levar Limpiezas Ramiro, sin ningún tipo de formación das técnicas en perspectiva de xénero, sendo cómplices do agresor, defendendo ese dereito del padre, porque os dereitos non son das menores, es derechos del padre a ver a sus hijos e a sus hijas. E ese fillo lle pregunta a súa nai, mamá, yo te salvé a ti e tú ahora me obligas e me entregas a él. As visitas no punto de encontro remataron, ahora unha xuíza levantou a supervisión e se van todas as fines de semana con ese señor. Entón, que resposta lle damos a esa nai? Porque eu agora non tería denunciado, pero que non me tería separado, porque eu estaba disposta a soportar aquelas palizas, aquelas violacións, aquelas vexacións, pero eu podía protexer os meus fillos. E agora, cando eles marchan con ele, eu non podo protexelos. Entón, non só non tería denunciado, sino que non me tería separado. É difícil. Pero hai condena penal en ese caso? Hai condena. Está en vigor a condena? É que o Pacto de Estado vai a prohibir que teñan visitas en caso de condena. O que pasa que por unha desidia inadmisible por parte do Parlamento non se modificou o artículo 156 do Código Civil desvinculando desa posibilidade. Isto estamos falando que se abriron as visitas hai un mes, e o Pacto de Estado estaba en vigor. Hai un mes. Está en vigor, pero o artículo non foi modificado. Sí, non foi por eso. O sea, entón non está en vigor a prohibición. O que comentaba vostede antes, que realmente mudou moi pouco, nun ano que imos facer. Entón, esa é só a frustración de poder trousar aquí un pouco. Sí, a verdad que, non sei, Sonia, este caso é terrible. Os efectos psicológicos dese menor son terribles. Efectos psicolóxicos con informes de psiquiatras e psicólogas da sanidade pública, é dicir, nada de parte, non se vai a pensar que tal, informes que relatan todo como viviu o maltrato este menor dende os 3 anos, como foi o tema. El foi a declarar 2 veces o xulgado, 2 veces. Esa declaración foi na vista e diante do pai. Pois en canto se abra a reforma, que debería ser ya, debería aplicarse automáticamente. Sí. Pero con seguimiento, a día de agora, os ataques de ansiedade do neno son brutais, pastillas para... Se ve tamén obrigado. E ao millor, eu tive unha reunión o día 1, o día deste festivo, pasado, cas técnicas do punto de encontro, para intentar, porque estamos intentando por todos os medios, pois eso, que elas emitan un informe desaconsellando que paren as visitas e poder mirar as posibles repercusións legais de que a nai non leve os nenos, de que non llos entregue, porque sí que ahora entrega no punto de encontro, pero elos leva. E de que ela suspenda as visitas por un risco real, porque as amenazas son cada fin de semana cara ao menor.
Pois non sei, non quero dicir. Se pode beneficiar da reforma en canto teña sentido. É dicir, a reforma é unha cuestión obxectiva. É dicir, isto é como tes unha alcoholemia no vehículo. O mellor non bebo nunca, un día me pillan e me pringaron 2 años sin carné. O outro, o mellor, fai sempre bebido e nunca o pillan. Pero é un dato obxectivo. É dicir, o mellor este señor non tivete visitas, o mellor outro ten unha condena residual e se va afectado negativamente, non sei como dicir. Isto, a reforma é estrita e debe ser así, e é unha reforma moi ansiada, eu creo que moi positiva, porque as sancións teñen que ser disuasorias das condutas, porque nunca ten que ser disuasoria, os actos teñen que ter unha consecuencia, porque con el hijo de la primera, problemas, tienen visitas, non pagan a pensión, por supuesto, con el hijo, porque claro, teñen fillos con varias a veces, incumplen todas as, que é algo que eu nunca comprenderei en este país, incumples todas tus deberes paternofiliales, pero sempre tens o dereito ás visitas, é algo inexplicable. Para mí o que digo é que el amor é místico, católico, divino, non sei onde está el amorómetro ese que non utilizo, non o vexo, non? Pero se pode ver beneficiada, eu creo que é unha reforma moi importante e moi esperada, porque eu sí vin truncada moitas veces a miña suspensión de visitas para menores e a audiencia me revocou e dou as visitas no punto de encontro. Que para min, eso para a audiencia, pues me gustaría que pasara para que se me blindara esa situación, porque eu sí considero que os menores non deben de continuar, nunca por lo menos, sin un informe integral de valoración, que a mí me informe que si é posible se visitas e como. Ao contrario que se di en outros xulgados, que primeiro lo vemos, pois vemos o informe. Non. Para min, decir que isto, y los informes son de duros. Yo quería preguntar, ¿la gente del punto de encuentro hizo algún informe de cómo estaba el niño? Actualmente. Sí. Claro, yo tampoco entiendo que actualmente el peso en Ourense, por ejemplo, en los juzgados de Ourense, el informe del punto de encuentro, desde mi punto de vista, tiene un peso excesivo. Excesivo porque son técnicas sin ninguna formación y además que hacen informes, es de los pocos informes que la jueza recibe, porque no quiere informes de nada, o sea, no admite ni periciales, sociales, nada, no quiere nada, solo informes del punto de encuentro, cuando ellas simplemente lo entregan y lo recogen, quiero decir. Y al niño, yo de ahí venía mi solicitud, yo solicité esta reunión como técnica con la madre, con ellas, porque al niño cuando viene contando todas estas historias, literalmente le dicen que es un mentiroso y que no puede vivir en el pasado y que tienen que rehacer su relación con su padre porque su padre cambió. Que su padre cambió y que ahora está intentando hacer las cosas bien y que por culpa de él, que es un mentiroso, no permite que avance la relación. Sí, esa es la ideología de la que hablaba Paz, que ve que nunca nadie dice con este señor mejor no, aparte de que, como bien dices, es gente que en general no tiene formación. Punto de encuentro como estructura no tiene la obligación de tener nada más que creo que una psicóloga y una trabajadora social y el resto son ni personas... Ni psicóloga, ahora mismo ya no. Bueno, por eso, la mayoría no está incluso ni regulado en las distintas comunidades, o sea que esa es otra de las cosas, pero... Sí, hay un decreto que regula. La verdad que son casos desesperantes, yo entiendo porque no hay respuesta. Ahí la justicia podría hacer un gran trabajo porque es fundamental para el imaginario de una víctima, que sentir, y especialmente una víctima menor de edad, sentir que la justicia lo apoya y lo empodera, porque un niño es la parte más vulnerable de toda causa. Y entonces es necesario que en los platillos de la justicia los jueces y juezas pongan el peso en el platillo donde está el niño o la niña. No se puede ser imparcial cuando hay una criatura como víctima. Hay que ser parcial. Bien. La revocó la audiencia. Digo que no. É que as audiencias son reaperturar, sí. A mi punto de encontro tiña unha visión positiva, en Vigo. Ten un problema de déficit de medios elevadísimo, pero sí, non podo dicir. Quédanos 10 minutos. Teño pedidas aquí 1, 2 y 3 palabras. 4 palabras, pero breves. Vou meter de poñer en plan cortador ahora. Es que eu non me podo resistir a falar. Sí, esa imagino pa onde vas. A ver, xa te vexo. Para mí foi unha das grandes frustracións da miña vida, o recoñezo.
Porque es un problema de xustiza que en un momento determinado trasladan as conseserías en aquel momento de familia e ahora están en un limbo, literalmente, ¿no? Porque é claro que nos xulgados non se podían facer os intercambios, pasan a quedar, bueno, pues en mans das consellerías de familia, despois ahora cos diferentes nomes que hai, se van regulando como se pode. É certo que hai un, non sei se decir un déficit de formación, porque tampouco non sei quen para xulgar, no, a ningún profesional, ninguna profesional, pero certo é que é un espazo importantísimo, que están moi mal dotados e que, bueno, como están entre xustiza e políticas sociais, pues están unha especie de terra de ninguén, bueno, con profesionais moi precarizadas, normalmente, eso, con concursos a diferentes empresas, bueno, sabemos a historia dos puntos de encontro en Galicia, vamos, eu quero saber un pouco dela e é certo que eu creo que son espazos, pero importantísimos. E aí veña un pouco a reflexión. Que ocurre? Por que nunca miramos para a universidade se as persoas que están nos puntos de encontro, as persoas que están nos xulgados, pasaron por as universidades e as universidades siguen non medievais, pero bueno, aí, saindo casi, en algúns espazos. É dicir, vamos a coller os graus de psicoloxía e con todo cariño e respeto para a psicoloxía, que ocurre co que eu, para polemizar con paz, vou a chamar perspectiva feminista, que es que non apareza, es que van a la contra. Porque, vamos, a mí se me cae, eu teño psicología este no segundo de BAC, e a mí los manuales, creo que los queimaría al final de curso, todos, vamos a queimar os manuales de psicología, porque son, bueno, con sesgos patriarcais, pero casi dos anos 80, 90, entón, e nas facultades alentou, por moitos profesionais, o síndrome de alienación parental, os derivados, os sucedáneos, e aí escoitas as rapazas novas que saen falándote dos dereitos dos pais, os dereitos dos pais, donde, es como, non como te dicen, no, que os dereitos dos pais a ter fillos e fillas serán dos menores a dispoñer de persoas que os... Bueno, entón eu creo, e o mesmo ocurre cos graus de dereito. Onde están a formación para esas suizas, suíces, fiscais, abogados? En ningún sitio, siguen exactamente... Vamos, eu creo telo revisado e pode haber un departamento. Por qué? Porque hai mulleres en ese departamento militantes que o introducen, o fan ahora na xornada, e lo mesmo ocurre en todos os graus. Entón, as universidades están dando a mesma formación. Bueno, medicina ya aí saliendo, sí, del 19 entrando no 20, moitas cousas que sean ideolóxicas. Entón, bueno, en todas, en filosofía, vamos, en calquera, en magisterio, estamos vendo, non? Entón, claro, que ocurre se as academias non queren, porque a lei está que teñen que modificar os seus programas? Claro, despois estamos sempre falando de formación cando xa son profesionais, pero es que se están preparando para, dentro de 20 anos, aquí no Consello da Cultura estarán debatindo que formación tienen que formarse porque pasaron. Entón, eu a verdade, sobre todo, no ámbito de psicología, a veces me entra unha tristeza cando leo cosas e digo, pero como é posible que sigan, no, pues diferencias cerebrales, con importancias, con todo. E bueno, e esa remato con lo de perspectiva feminista. A ver, eu creo que a teoría de xénero é unha parte da teoría feminista, unha das moitas partes da teoría feminista, e como, bueno, pues a psicología ou a filosofía tienen miles de ramas, afortunadamente, tamén a teoría feminista tiene miles de ramas enfrontadas en debate e en incesante e continuo, bueno, pues construir conceptos novos, ¿no? Entón, eu creo que en un momento determinado foi estratégico, porque era un término moi denostado, pero a mí, eu tamén quero recuperalo de alguna forma e darle a súa dimensión teórica que me parece importante que teña, ¿no? Eu personalmente agradezo moito o concepto xénero que nos axudará a camuflarnos tantos anos, pero eu creo que agora podemos ir un paso máis. E isto é para outro debate. Mira, xa temos. A Comisión de Igualdade que asuma outro debate. Un debate sobre teoría feminista e teoría de xénero. Bueno, e isto simplemente desde o ámbito da psicología, a mí sí que me preocupa que sigamos totalmente instalados nos sucedáneos de pobrecitos como sufren os pais porque non poden, e algo que os coitamos moi a menudo. Entón, no bueno, se inventan. A ver, el SAP tiene precisamente la cualidad de mezclar lenguaje coloquial con lenguaje pseudocientífico.
Y esa es la trampa. Que dice lavar el cerebro como quien dice malmeter. O sea, no es eso. Lavar el cerebro es otra cosa. No se puede hacer mentir a un niño de algo que por etapa evolutiva no conoce, ni puede conocer. Eso tiene que saberse así. O sea, no se puede lavar el cerebro de una criatura, primero porque hay que ser experto. Segundo, y no creo que todas las madres sean expertas en eso. Segundo, lavar el cerebro de una criatura genera, primero y principal, psicosis. A partir de ahí vamos a ver conductas varias, pero seguro genera psicosis. No es lo mismo que lavarle el cerebro en el sentido estricto del término. Lo que pasa es que el SAP juega mucho entre el lenguaje coloquial y el lenguaje pseudocientífico. Pertenece, como se dice en Estados Unidos, a lo que se llama junk science, o sea, ciencia basura, que emite una serie de enunciados con un vestido pseudocientífico que la gente desprevenida cree que lo es. Repetido infinidad de veces por gente que parece que tiene titulación y de hecho más de una la tiene, incluso hasta son catedráticos, como bien dices, bueno, eso ya sabemos que desde la ideología y la propaganda nazi, que una mentira repetida infinitas veces termina siendo una verdad. O sea, no estoy inventando nada nuevo, pero aquí en Galicia puntualmente hay catedráticos, a mí me ha dicho una antes de empezar una mesa redonda, ¿tú qué crees? ¿Que existe o no existe el SAP? Yo me quedé anonadada, porque lo mínimo que le dije es, perdona, yo no vengo aquí a hablar de ideología ni de ninguna mancia, ¿cómo si creo? Yo vengo a demostrar. En esa época yo viajaba con un libro de Gardner que tiene 900 páginas y claro, ya después me cansé de transportarlo porque pesa como 3 kilos. Incluso me acuerdo que ella me quitó el libro porque lo que yo estaba diciendo de la teoría sexual de Gardner lo desconocía, me quitó el libro porque no me creía, pero delante del público, de verdad fue toda una cosa muy fuerte. Y luego hasta me pidió que le mande las fotocopias de las páginas del libro. Le digo igual, pero, o sea que digo que en Galicia puntualmente lo tenemos un pouco crudo. Bueno, vai ser a última palabra. Queda tan poquinho tempo que eu non vou facer preguntas, cedo o meu turno, pero como coordinadora da Comisión de Igualdade quero invitar as persoas que hoxe están aquí que se quedan con ganas de facernos algún tipo de comentario, denuncia ou expresamente proposta no sentido do que aquí se escoitou, que estaremos encantadas de recibilas se nos las enviades ao correo electrónico de xénero @consellodacultura.gal porque me parece que aquí saliron moitísimas ideas e moitas denuncias que non sei de que maneira, pero estudaremos como poder articular, sí. Poder dar voz ou poder tramitar ou poder facer chegar a algún sitio. Teño moitísimas preguntas que facer, algo que comentar respecto do feminismo e do xénero, pero non me dá tempo. Así que... Unha cousa é perspectiva de xénero obxectiva normativa e outra cousa é as teorías de xénero, é totalmente distinto. Bueno, o feminismo un gran debate. Eu tomo a luva que me manda Carmen Adán está recollida porque temos previstas as dúas comisións, a súa de filosofía política e a nosa, este debate. Eu teño unha información que dar que me esqueci no inicio do coloquio. Soria falou moito de unha ponencia, esa ponencia vai a estar disponible toda ela e ten que é o que nos contou, así como a de Paz, na páxina ou vendo álbum de mulleres ou buscades na páxina do Consello da Cultura e tamén a partir de aí podes encontrar o noso contacto e a verdad creo que ese foi un día moi productivo, agradezco moitísimo ás dúas compañeras conferenciantes pero tamén a todas as compañeras e compañeros do público e animo tamén, como decía María José, a que nos metades presión, información, denuncia porque esta é unha institución que quere estar viva e que quere estar ao servizo da sociedade. E seguiremos, xa estamos preparando a próxima edición de novas formas de violencia e, por tanto, podemos aceptar as vosas suxerencias. Moitas grazas.